A Laconada San Sebastián celébrase por segundo ano para dinamizar a zona monumental, recuperando a primeira festa do ano. Un pouco despois de sair das Navidades, sabes que xeralmente as Navidades son como a gran comilona que te pegas durante tempo, pois un pouco despois apaciguas a cousa e volvemos a romper outra vez, queremos que a xente coma, lacón con grelos e empezamos o 20 de xaneiro para darlle un poquinho de pé. Non queremos competir con nadie, simplemente facer algo especial para aquí, para Pontevedra, para a opción de que a xente poida vir aquí a Pontevedra e disfrutar en diferentes locais que dan esta opción e adiante. Animamos a todos a que participedes. Na iniciativa, organizada polo Centro Comercial Urbano Zona Monumental, participarán 19 establecementos, que ofrecerán lacón con grelos en diferentes versións. Hai 19 locais participantes, a versión de cada un a hora de poñero vai ser un menú completo ou un plato ou unha tapa, dependendo de cada un o que prefira, e dinamizar un pouco e dar un movimento para un día en concreto dunha laconada. Será o 19 e 20 de xaneiro, coincidindo ca celebración do patrón da cidade. Bueno, como o ano pasado fixemos a primeira edición, este ano volvemos coa segunda edición, tamén polo San Sebastián, un pouco para como fecha un pouco típica de San Sebastián, que era o patrono de Pontevedra, aunque logo compartía votos co San Roque, unha historia aí que non sei moi ben como está o tema, pero bueno, aí existe. A laconada estará animada nas rúas e prazas con actuacións de música tradicional.